todos e a todas. Falamos igual todos os galegos e galegas? Non. E precisamente neste tema iso é que imos estudar, os trazos dialectais, os trazos lingüísticos que diferencian esas distintas maneiras de falar e que fan que o territorio galego estea dividido en tres bloques lingüísticos: o bloque occidental, o bloque central e o bloque oriental. Aquí tedes o coronavirus, que ven do oriente de China, pois hacia este lado está o bloque oriental, que ás veces no exame pondesmo mal. Ben, imos entón ver os principais trazos dialectais, porque hai moitos, pero só nos imos centrar nos máis importantes do territorio galego. Como vedes, dividimos en dúas partes, os trazos fonéticos e os trazos que afectan a morfoloxía. Dende o punto de vista fonético, os trazos dialectais máis importantes son: primeiro, a geada. A geada consiste en que non todos os galegos pronunciamos o fonema oclusivo velar sonoro como tal, senón que facemos unha aspiración que pode ser máis marcada na zona de occidente, na zona da costa. Esa aspiración fai que, por exemplo, en vez de decir gato, moitos galegofalantes digan jato. Na zona da costa sería, en cambio, jato. Hai distintos tipos de geada, isto debe quedar claro. Outro fenómeno, outro trazo dialectal moi importante é o seseo. O seseo consiste en que o fonema fricativo palatal xordo é feito como un S por moitos falantes. Isto acontece sobre todo na zona da costa de Galicia. Temos dous tipos de seseo, dependendo de se dá en posición final de sílaba, entón coñécese como implosivo, ou en posición inicial de sílaba, o cal se coñece como seseo explosivo. Aquí tedes dous exemplos, luz e zapato. Ben, tamén outro trazo dialectal fonético é que cando en latín tiñamos as secuencias ult, uct, oct, ori, as solucións en galego son distintas. Por exemplo, nun caso como o latinismo multum, no territorio galego temos moito, muito, muto ou mutio. Todas estas variantes, dependendo da zona dialectal da que esteamos a falar. Tamén, dende o punto de vista fonético, temos que comentar que as secuencias latinas qua e gua deron no noso territorio distintas variantes dialectais. No caso de qua temos 4 ou 4. No caso de gua temos gardar ou guardar. Estes son os trazos dialectais máis importantes dende o punto de vista fonético. Que pasa dende o punto de vista morfolóxico? Dende o punto de vista morfolóxico, un dos trazos máis importantes no territorio galego é que a secuencia terminación latina anu, ana, deu distintas solucións no noso territorio. Para o masculino, hai falantes que din irmán, outros, en cambio, din irmão. Para o feminino, moitos falantes din a irmá, pero tamén hai moitos falantes que din a irmán. Vale? É dicir, distintas solucións. Que pasa coas terminacións latinas anes e ones? Se vos fixades, todo o que ven do latín, pois sempre se escribe con mayúscula. Estas terminacións tamén deron distintas variantes. Pensemos nunha palabra como pantalóns. Non todos os galegos dicimos así, esta é a forma normativa. Hai galegofalantes que din pantalós e outros que din pantalois. Pronomes persoais. Tamén dentro dos pronomes persoais existen importantes diferenzas dialectais. Nos pronomes tónicos temos as variantes ti e tú, el e il, nós, nosoutros, vos, vosoutros. E nos pronomes átonos, que me dicides dos átonos? Pois tamén aquí existen variantes dialectais. Por exemplo, a oposición entre te e che ás veces non se fai en todo o territorio galego. E cando teñamos o pronome átono, lles, de complemento indirecto contraído co pronome de complemento directo o a, os, as, ás veces as solucións son distintas, porque non todos os galegos distinguimos entre yo e yelo, ou entre ya e yela.
Hai zonas nas que sí se distingue perfectamente. Ten en conta que isto depende de se o complemento indirecto é singular ou plural. Se o complemento indirecto é singular, é yo, pero se o complemento indirecto é plural, entón deberíamos decir hielo. Se o complemento indirecto, é singular, debemos decir ya, no caso feminino, pero se o complemento indirecto é plural, debemos decir hiela. En canto aos pronomes demostrativos, tamén aquí existen variantes dialectais, porque non todo o territorio galego ten a forma normativa a isto, tamén convive con isto. E non todo o territorio galego ten a forma normativa este. Hai galegofalantes que din iste. En canto aos verbos, hai moita diversidade dialectal, pero sobre todo ímonos centrar nestes casos. Na P2 do presente de indicativo, e entón en verbos da primeira conxugación podemos atopar cantas ou cantás. Na P5 do presente de indicativo, de verbos da primeira conxugación, podemos tamén encontrar outra variante dialectal. Entón temos que hai galegofalantes que din cantades, pero outros din cantandes. No pretérito, fixadevos que nos pretéritos ás veces confúndese a segunda coa terceira conxugación. Entón, a pesar de que moitos, a maior parte dos galegos falantes distinguen os pretéritos da segunda e da terceira na P3, dicindo colleu e partiu, tamén hai galegofalantes que fan unha neutralización a favor da segunda ou a favor da terceira, e entón ou din todo neutralizando a favor da segunda, colleu, parteu, ou neutralizando todo a favor da terceira, colliu, partiu. Como último punto temos os sufixos. Nos sufixos tamén existen variación dialectal, especialmente no sufixo diminutivo, iño, porque non todo o territorio recoñece, xa que hai galegofalantes que din in. Pois, en vez de, por exemplo, canciño, pois terían, estes últimos galegofalantes dirían cancino. Estes son os trazos dialectais máis importantes. Fomos pondo algúns debuxiños para que vos acordedes de memorizalos. Jato, zapatos, moitos zapatos, cuá, guá, o masculino e feminino para irmán, irmá. Vistamos ese irmán e esa irmá cunhos bonitos pantalóns, pantalós ou pantalois. Ata aquí a clase de hoxe.